Aquí houve dous problemas. Primeiro, houve unhas presas que na valoración que se fixo para o IBI pois baixaron de importe pois debido, sobre todo, fundamentalmente por a súa antigüedade. Eso foi o primeiro problema. Entonces, hai que ver que compensacións se poden estudiar e de que maneira se pode influir na legislación xeral para poder sacar adiante pois algunha ventaxa para estes concellos. Do plan que nos propuxa a conselleira, só ten dous temas que para min son de dubidosa, que me sembran a dúbida. Primeiro, é que, ao meu entendo, que se está falando dunha transferencia de carreteras da Diputación Provincial á Consellería de Política Territorial e de carreteras da Consellería á Diputación antes de aprobar o Consello da Xunta, mereceríamos os presidentes ser oídos. A pega que lle fixen saber, ademais, a señora consellera. Parecíame que era moito máis ortodoxo e moito máis fácil dicir, oiga, antes de aprobar isto na Xunta vamos chamar aos presidentes das diputacións a ver o que opinan deste tema. Como é tan bo tema, o mellor dixeron, se din que non é que son parvos, digo eu, que o mellor salvarlo. Segunda cousa, que claro, fala dun horizonte 2020, o sea, que vai desde hoxe ao 2020, e claro, na idade de todos, pero sobre todo na miña, falar a 12 anos, xa iso. A diputación que máis beneficiada sale neste caso é a Diputación de Ourense, porque recóllennos 500 kilómetros de carreteras e entregannos aproximadamente 200, quer dicir que hai un saldo a favor de 300 kilómetros que se leva a Xunta de Galicia. Bueno, outra cousa que podemos dicir é as carreteras da Diputación, a Xunta recíbeas como estén, non hai que facerlle nada. Se hoxe chegamos ao acordo de que a carretera, por poñer un exemplo, que vai desde Castadón a Castro Caldelas por Parada do Sil, se é unha das que ten que recibir a Xunta, entregámoslle como está, non temos que facer obra ninguna. Que pasa? Que as que nos dá a Xunta de Galicia fai un plan de reparación antes de entregala.